Como facer o contexto filosófico de Descartes nun comentario de texto na PAU de 2026. Se na PAU de 2026 tes que facer un comentario de texto sobre Descartes, comezarás facendo o contexto histórico e filosófico. No contexto filosófico de Descartes hai tres puntos principales que non poden faltar. A primeira é o xiro epistemolóxico. Ata Descartes, ata o final da Idade Media e comezo da modernidade, a filosofía estaba no seu período ontolóxico, é dicir, de estudo da realidade. A partir da modernidade, prodúcese un xiro epistemolóxico. Xa non é tan importante describir a realidade, senón explicar como coñecemos a realidade e, sobre todo, explicar como sabemos que o noso coñecemento sobre a realidade é verdadeiro. Por eso decimos que se produce o xiro epistemolóxico na filosofía. En segundo lugar, a filosofía de Descartes é a consecuencia natural da filosofía da Idade Media. Se na Idade Media había unha relación moi estreita entre fe e razón, filosofía e teoloxía, ao final da Idade Media, con Guillermo de Ockham, sepáranse por un lado a fe e por outro lado a razón. Isto permitirá que cando apareza Descartes, para él a razón sexa o punto principal para certificar a veracidade, a verdade do noso coñecemento. Isto lévanos ao noso punto número 3. Durante toda a modernidade haberá un debate importante sobre como se produce o noso coñecemento. Por un lado, os racionalistas, como Descartes, creen que o noso coñecemento parte sempre da razón. E por outro lado, os empiristas, como Locke ou Hume, pensan que o noso coñecemento comeza sempre cos sentidos. Ata aquí o contexto de Descartes. Nos próximos vídeos veremos tamén outras partes do comentario de texto, como a análise, o desenvolvemento ou a conclusión que faríamos nun comentario de texto na PAU 2026.